O CEIP Baño Xanza no Concello de Valga ven de someterse unha profunda posta a punto. Entre outros, cambiáronse cubertas e fiestras. En total, a actuación rolda os 850.000 euros. Neste colexo estivemos realizando pois, un investimento moi importante en torno a 850.000 euros que prácticamente foi unha reforma integral do conxunto do centro educativo, tanto desde a perspectiva de cubertas, das ventanas, das instalacións, e quedou, por así decido, un centro de 40 anos quedou prácticamente como novo. Tamén houve melloras no Instituto da Localidade. Ali investironse 250.000 euros para ampliar o patio cuberto, unha mellora fundamental, di Román Rodríguez, nun contexto como actual no que son imprescindibles os espazos amplos que garantan as distancias de seguridade. E unha continuación da ampliación do patio cuberto e, obviamente, tamén todos os anos pois se van facendo pequenas melloras e pequenos axustes en todo o parque inmobiliario que, neste caso, ten a Consellería de Educación. Ademais, a Xunta anunciou hoxe que ten previstas novas obras tanto no colexo como no Instituto da Localidade, a actuacións que terán un importe duns 300.000 euros. Entre as melloras, vaise cubrir a pista polideportiva do Instituto. En este colexo crearase un espazo para circulación e acceso cuberto. Unha obra menor que hai aí para, bueno, na zona de un pasillo de acceso á dirección, pois modificalo, retiralo de aí para que todo o alumnado, en vez de pasar por aí, pois que pasasen por este novo acceso que se vai a executar con esa obra menor, e despois tamén ali no patio, bueno, hai unhas distintas obras. Está previsto que as obras dean comezo vindeiro mes de xuño, co obxectivo de que en xullo xa estean rematadas. Dende a Xunta indican que se han levar a cabo seguindo os criterios establecidos no plan de nova arquitectura pedagóxica.